Graciñas. Bueno, a min gostaríame máis que me mandaran cantar, xa sabedes. Penso que me va a escoller rabia porque é bastante longo, así que eu sinto. Boa tarde, veciños e veciñas de Ferrolterra. Outra vez estamos aquí. Outra vez saímos á rúa para defender os dereitos da cidadanía. Dereitos que foron froito dunha loita de moitos anos e que ninguén nos regalou. Hoxe volvemos a estar aquí na defensa da sanidade pública como estivemos enchendo esta praza de armas un domingo de abril de 2010 e como estivemos na Praza Quintana en Compostela no mes de novembro do pasado ano. Neste momento, nas principais cidades e vilas de Galicia, a cidadanía está berrando como a nós contra a privatización da sanidade pública, contra os recortes sanitarios e contra o establecimento do copago. Desde a chegada á Xunta de Galicia do señor Feijóo e a señora Farjas, os ataques á sanidade pública coa excusa da crise son constantes. Agora tamén se suma a campaña a COE. Estáse a cotío lanzando a mensaxe de que a sanidade pública non é sostible e que hai que facer recortes. E mesmo a Xunta de Galicia quere excusar a súa incompetencia culpando os usuarios de que fan mal uso da sanidade pública e que fan insostible o sistema. Non di nada de que a culpa sexa por como o seu goberno xestiona a sanidade pública, de como ceden as exixencias e presións continuas da industria farmacéutica, dos escandalosos beneficios que obteñen as mutuas de accidentes de traballo, que cada vez teñen máis poder na xestión das baixas, a conta de cargar a sanidade pública o custo das enfermidades profesionais, que presenta como enfermidades comuns. No ano 2010 tiveron uns beneficios de 5.000 millóns de euros. E, sobre todo, o que non di é o escaso orzamento que se dedica á sanidade pública no Estado español, e onde menos diñeiro se dedica dos países da UE e Galicia, estamos nos furgóns de cola. Por cada 9 euros que dedican na Unión Europea á sanidade no Estado español, dedícanse 6 euros. Aínda así, no Estado español temos unha sanidade pública equiparable a de calquera país da Unión Europea. Oculta o señor Feijóo que desde que el está ao fronte do goberno galego, por vez primeira, desde que a sanidade é competencia da Xunta, baixou o orzamento da Consellería de Sanidade e do Sergas no ano 2011. E volve a baixar no ano 2012, pero nos orzamentos do ano que ven a cantidade económica para os concertos con hospitais privados medra en casi 2 millóns de euros. Vaise privatizar a construción e xestión dos hospitais de Vigo e Pontevedra e de moitos novos centros de saúde, encarecendo o seu custo, reducindo servizos e prestando peor asistencia o reducir o número de traballadores e traballadoras. Como exemplo, asinalar que o novo hospital de Vigo ia custar 450 millóns de euros. E agora, co señor Feijóo, con menos camas e menos servizos, vai custar casi 1.500 millóns. Así é como entende a sostibilidade a actual Xunta de Galicia. Que les acaban de afundir e estragar millóns de euros en socorrer a banca privada e as caixas de aforro para que os seus directivos se xubilen con indemnizacións de millóns de euros, atrévense a dicir que a sanidade pública é insostible, non teñen vergonza ou menten de maneira interesada. A actual Xunta de Galicia non respecta os compromisos adquiridos polo goberno anterior. Suspende o plan de mellora de atención primaria, que ia reducir de xeito importante as listas de espera e crear centos de postos de traballo de persoal médico, de enfermería, non sanitario, etc. Suspende o acordo retributivo asinado cos representantes do persoal do Sergas, nun feito sen precedentes. Pecha durante o verán
cada vez máis camas hospitalarias. Non substitúe as ausencias dos traballadores, amortiza prazas, privatiza servizos, en definitiva, quere levar a sanidade galega a situacións como a de Madrid, a peor sanidade pública do Estado español, de Valencia ou de Cataluña, onde se están a producir peches de camas, de hospitais, de centros de saúde, estaránse producindo centos de despedimentos de persoal sanitario. Esta Xunta de Galicia acaba de aprobar un decreto de transporte sanitario que elimina a obrigación dos Sergas de facerse cargo do mesmo, como recollía o anterior decreto, o que vai facer que os doentes que acoden aos centros sanitarios a recibir tratamentos de diálise, quimioterapia, radioterapia ou rehabilitación se lles poder exixir o pagamento dese transporte. Esta Xunta de Galicia que acaba de endurecer por lei as condicións de asistencia pública aos inmigrantes e vai cobrar 10 euros por renovar a tarxeta sanitaria. Na área sanitaria de Ferrol, a peor tratada pola Xunta de Galicia, queda en suspenso o investimento prometido de 63 millóns de euros para poñer en valor e mellorar o antigo Hospital Naval. Non se inviste entre o 2009 e 2011 nin un só euro en alta tecnoloxía, xa que nos deixaron fora do plan de alta tecnoloxía de Sergas. Están paralizadas as obras de construción do novo centro de saúde de Somozas. Non temos noticias da construción dos novos centros de saúde de Acapela, Ares, Cedeira e Narón. Algún xa tiña que estar construído, a pesar de dispoñer dos terreos para facer a obra. Vaise deixar o Hospital Novoa Santos sen ningún contido asistencial. En atención primaria non se substitúen os médicos de familia acumulando os cupos, o que fai que xa haxa lista de espera en primaria e que moitos doentes colapsen os PAC. Non se contrataron enfermeiros de desplazados nos centros de saúde, onde por mor do incremento da poboación viñase facendo en anos anteriores. En médicos de desplazados, en atención primaria, só se contratou para o centro de saúde de Ares a media xornada. Os continuos recortes en orzamentos e en persoal fan que cada vez a calidade asistencial de maneira absolutamente intencionada vai sendo menor, a pesar do esforzo dos traballadores e traballadoras dos Sergas en manter a calidade do servizo. Pola contra, aínda que con pequenas reducións, mantense o concerto co Hospital Juan Cardona por un importe de 13 millóns de euros anuais. Se a cidadanía non tomamos conciencia das necesidades de defender a sanidade pública diante dos continuos ataques a que está sendo sometida e de mobilizarnos en denunciar e reclamar cada vez o dereito a unha asistencia sanitaria universal, este direito iráse perdendo en favor da sanidade privada e o copagamento por algúns servizos prestados comenzará a aplicarse. O transporte sanitario non urxente será o primeiro o que a Xunta de Galicia lle aplique o copagamento. Logo virá o querer cobrar un euro por cada receta. Desde a plataforma pola defensa da sanidade pública de Ferrol, imos seguir apostando por unha sanidade pública de calidade e que precisa de máis investimento para mellorar e reducir as listas de espera, e imos continuar denunciando os abusos e a discriminación por parte da Consellería de Sanidade coa área sanitaria de Ferrol. Hoxe estamos aquí, como están en toda Galicia, e estaremos cantas veces sexa necesario, porque creemos na sanidade pública, que por suposto é mellorable, pero nos opoñemos á súa privatización, os recortes e o copagamento. A saúde non é un negocio. Moitas grazas. ¡Ay, qué bien!
Antes de dar por rematado o acto, desde a Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública, queremos convidarvos á gran movilización comarcal que haberá o día 6 de novembro, domingo, con saída ás 12 da mañá do Inferniño. A Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública apoiamos decididamente esa movilización e pedimos a asistencia de todos vós. Moitas gracias e damos por rematado o acto.